para nós ganar a Copa supón un reto moi difícil porque é o primer ano que nos formamos e houve que pelear moito, sufrimos moito durante o ano porque como é o primer ano para xuntar a xente a verdade que nos costou bastante, pero bueno, ao final con forza e gracias a estos xogadores que son magníficos pois podemos conseguir o objetivo de chegar á final, que era o que nos interesaba e bueno, aparte de chegar, pois ganámola, tuvemos a suerte de ganala. E, bueno, unha das cousas máis importantes que nos orgullece a nós máis a directiva é ganar o trofeo a deportividade. Para nós eso é un éxito fantástico porque eso significa o grupo humano que somos no equipo e o que nos apoiamos entre todos. There's imperfections, low self-esteem, loss of directions. If you push them aside, see your complexion. You can visibly see